todos e a todas, benvidos de novo a outro dos meus booktubers. Hoxe falaremos dun libro que trata un tema super interesante, así que comezamos co vídeo. Pecha os ollos e concéntrate, non penses nun elefante rosa. Dixen, non penses, pero velaí está, non si? Pois ben, con esta metáfora comeza a historia da Aurora, unha rapaza que, a pesares de semellar ter unha vida normal, loita coa agochada enfermidade do TOC. O libro que lin chámase Non penses nun elefante rosa e foi escrito por Antía Ñáñez. O título fai referencia á metáfora do elefante rosa. Canto máis tentamos non pensar en algo, máis se nos ven á cabeza. E iso é exactamente o que lle ocorre á Aurora. Na súa portada aparecen dúas siluetas. Unha muller que representa a Aurora e un rapaz chamado Brais, que tamén ten un papel moi importante nesta historia. Escollino entre varias opcións que me recomendou a profesora de galego, porque foi o que máis me chamou a atención. Ademais, varios compañeiros da miña clase que xa o leran dixéronme que lles gustara moito, e iso fixo meter aínda máis ganas de lelo. Nunca antes lera nada sobre os trastornos mentais, e a metáfora do título despertou en min moita curiosidade por entender como se vive cun TOC. A historia céntrase en Aurora. É unha moza nova, con amigas, un traballo estable e que vive soa na cidade. Pero a súa vida non é tan sinxela como parece. Rompeu recentemente coa súa parella e, ao mesmo tempo, ten que enfrontarse ao seu trastorno obsesivo-compulsivo. A súa obsesión pola limpieza e a desinfección constante fai que sexa moi exixente consigo mesma, e isto afecta a súa saúde mental. Para protexerse, íllase, falando pouco coa súa familia e coas amigas, evitando explicar os seus sentimentos. Entre todo isto, a lectura convértese no seu refuxio, especialmente as novelas eróticas, que tamén teñen relación cos encontros sexuais que ten con distintos homes. O libro está narrado en primeira persoa por Aurora, e isto permite adentrarse nos seus pensamentos e tamén nas ideas intrusivas que lle provoca o TOC. Así entendemos mellor como é a súa vida e a súa situación. Os persoaxes principais, como xa dixemos, son Aurora e Brais, que é un neno alegre de 10 anos cunha familia totalmente desestructurada. Este libro foi publicado en 2022 e a historia está ambientada na actualidade, nunha cidade urbana. Todo acontece especialmente no edificio onde viven Aurora e Brais, e iso crea unha atmósfera moi realista. A vida dunha persoa normal, independiente e moderna, que parece sinxela, feliz, pero en realidade está chea de complicacións. O estilo de escritura é doado de seguir. O libro está dividido en 5 partes, que amosan como evoluciona o TOC de Aurora e axudan a non perderse nesta historia. A narración é moi realista. En algunhas ocasións, cando describe momentos difíciles do TOC, incluso provoca certa ansiedade. Pero a autora consegue manter o humor, o que fai a lectura máis amena e fluida. Gustoume moito esta lectura, porque me fixo pensar sobre o complicado que é vivir con enfermidades mentais e tamén sobre a pouca empatía que existe cara a quen a sofre. Aínda que en algunhas partes parecían repetitivas, iso non me impediu seguir lendo. Saber que Antía Ñáñez tamén sufrira TOC fai que todo se sinta aínda máis real. Admiro moito a autora por conseguir crear un libro entretido e auténtico que mostra a dureza dos problemas mentais. Recomendaría este libro especialmente a quen queira aprender sobre trastornos mentais, como o TOC, dunha forma amena, pero penso que todo o mundo debería lelo para aprender a ser máis empático e comprender mellor a realidade destas persoas. Bueno, xente, pois ata aquí o meu booktuber. Gracias por escoitarme outra vez máis. Espero que vos animedes a ler esta historia, porque realmente vale a pena. Así que nada, vémonos no próximo booktuber. ¡Ata logo!